Bueno, bos días, empezamos. Empezamos entonces. Bueno, bos días e disculpas, vamos un poquinho máis tarde, como sabedes, coincidía Consello da Xunta con sesión parlamentaria e esa é a razón de tardar un poquinho máis. Por lo tanto, empezo xa, como sempre, dando conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados hoxe no Consello da Xunta de Galicia. O primeiro ten que ver co balance feito polo Consello da Xunta de Galicia da posta en marcha, dende a súa posta en marcha todo o día de hoxe, da estrategia Retorna que impulsa a Secretaría Xeral de Emigración, que ten, como saben, a intención e o obxectivo de axudar e promover o retorno dos galegos que están no exterior, tanto aqueles que tiveron que emigrar nas datas que foran, como especialmente os seus descendentes. Se puso en marcha no ano 2018, xa digo, coa intención, ten moitos flancos, a intención principal era facilitar a aqueles que quixeran regresar a Galicia, pois esta posibilidade, considerando que é un dereito, volver a terra a todos aqueles que queran facelo, e ademais unha oportunidade para Galicia de enriquecer, e agora falarei dos resultados, enriquecer o mercado laboral, moitas veces con profesionais formados, ben formados ademais, do punto de vista académico, tamén con experiencia laboral, en moitas ocasións unha moi boa salientar experiencia laboral e, ademais, unha maneira de facerlle fronte a todas as dificultades derivadas do debalo demográfico que ten Galicia e que teñen moitas zonas ao noso derredor. Por lo tanto, o que fixemos foi, como decía, avaliar o informe sobre a primeira edición do programa da estrategia Retorna, e o que teño que decir é que foi todo un éxito. Facilitou o regreso de máis de 28.000 galegos e galegas de 40 países de todo o mundo, onde estaban, onde emigraron eles directamente ou principalmente, sobre todo a América Latina, os seus descendentes. Por tanto, isto, ao final, permite que Galicia siga a medrar en población. Ese é o reto e o problema demográfico que temos tendo en conta solo os que aquí vivimos. Por tanto, por darles un dato, no primeiro semestre do ano 2022, o máis recente, se acadou o maior saldo migratorio positivo da nosa historia, 12.700 persoas máis as que viñeron que as que se marcharon. E, ademais, conseguimos o rejuvenecemento da poboación. Por darles outro dato, o 80% das persoas que retornan, o 80% teñen menos de 65 anos e máis do 50% teñen menos de 45 anos. Hai outros moitos datos que están neste balance xeral que hoxe veu o Consello da Xunta de Galicia, que está a súa disposición, pero como conseguimos todo isto? Bueno, pues unha serie de medidas específicas e con investimento de recursos. Con 25 millóns de euros se puso en marcha o portal, unha serie de medidas. A primeira, poñer en marcha o portal Retorna, unha web pioneira, para dar información, para dar asesoramento, que foi utilizado por moitas destas persoas que retornaron. Montamos tamén a Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno. Máis de 11.000 persoas recabaron e obtiveron os servicios desta oficina. Hubo tamén axudas específicas para facilitar o retorno, 3.000 familias, 9 millóns de euros destinados a estas axudas específicas e 3.000 familias iban dirixidas especificamente a familias que retornaban, tamén a persoas, pero, bueno, ao final, o cómputo de 3.000 familias beneficiadas, axudas tamén para promover o emprendemento, estas eran para facilitar o retorno, os gastos de viaxe, e tamén os que estaban aquí e decidían emprender tiveron tamén axudas para este primer emprendemento, 600 proxectos empresariais a retornados apoiados dentro do 2018. Houbo tamén 1.200 bolsas formativas para que os mozos galegos no exterior que tiñan xa un grado académico, universitario de formación profesional, puderan facer aquí un mestrado e, polo tanto, poder seguir perfeccionando a súa formación. E este é un programa especialmente salientable porque o 80% dos que viñeron aquí, insisto, con unha formación previa a facer este mestrado universitario en UFP, o 80% están a día de hoxe residindo e traballando en Galicia. Por lo tanto, xa digo, son unha serie de cifras que o que acreditan que un programa satisfactorio, que por aí, dende logo, a Xunta de Galicia vai seguir, aproveitando a oportunidade que supón para a nosa comunidade ter este vínculo
tan especial coas persoas que emigraron e cos seus descendentes e que está dando estas cifras e outras moitas que creo que son francamente positivas e que, já digo, están 25 millóns específicos da estrategia retorna, pero isto son moitas medidas transversais, ao final afectan a todas as consellerías, hai moito máis recursos investidos e, dende logo, unha liña estratégica do Goberno que está dando moi bons resultados, que nos están preguntando a outras comunidades autónomas pola súa marcha e pedindo asesoramento, dende logo por aquí imos seguir sin unha dúbida. Cambiando de área de goberno, a Consellería de Infraestructuras propuso, estuvimos vendo, aprobamos un plan para destinar casi 28 millóns de euros para seguir, porque isto xa se empezou, pero ahora se vai facer, lóxicamente, con esta cantidade de cartos, un empuxo importante para mellorar a calidade, accesibilidade e seguridade das paradas de autobús que están nunha comunidade autónoma tan dispersa como a galega, espalladas por todo o territorio. Imos actuar sobre máis de 1.100 paradas, concretamente, de autobús nas que están ubicadas nas estradas autonómicas. Xa digo, isto responde a un programa que empezarán a licitarse as primeiras obras no mes de marzo e que ten 4 tipos de actuacións, 4 tipos de obxectivos. Primeiro, conseguir que as paradas estén no mellor lugar tanto para os usuarios como para os transportes que os teñen que recoller e deixar, rectas con boa visibilidade, iluminación, próximas a sendeiros, por tanto, todo isto hai que facer un traballo de localización e moitas veces de cambio de emprazamento. Despois, un traballo sobre as propias paradas, marquesiñas, postes, bancos, moitas veces un traballo de mellora do que xa existe, materiais sustentables, mellorar a iluminación, en fin, todas esas cousas. Terceiro, mellorar a accesibilidade, garantir que todas son accesibles para maiores, ramplas de acceso, información en braille, pavimento podotáctil, é dicir, para todas as persoas que sexan accesibles e, por lo tanto, as podan utilizar, tamén na información que dan. E, por último, unha parte importante para mellorar a seguridade das paradas, eliminar e manter sempre a vegetación que este próxima en estado de limpeza, mellorar tamén o que decía antes a iluminación, hai que facer moitos traballos para mellorar a iluminación e moitas veces trasladalas de sitio para que estén en rectas e en lugares onde non entrañe ningún perigo a súa utilización. Xa digo, son 28 millóns de euros para actuar en 1.100 paradas, que son prácticamente, non todas, pero unha parte moi importante das que existen nas estradas autonómicas de Galicia. Cambiando de área, Consellería de Medio Ambiente, hoxe tomamos un acordo para seguir impulsando o que chamamos o fermosismo en Galicia, é dicir, seguir concienciando os cidadáns e tamén os concellos, porque son os dous destinatarios destas axudas, de que hai que seguir mantendo o paisaxe de calidade que temos, onde exista, e onde non facer actuacións para poder conseguilo. Xa pusemos en marcha hai 3 anos 2 liñas de axuda que correxían impactos paisaxísticos en vivendas e construccións municipais e que permitiron xa, a día de hoxe, apoiar melloras neste eido que realizaron máis de 100 concellos e máis de 1.500 particulares. Pois hoxe o que acordamos foi volver a convocar unha nova edición que pretendemos 2 millóns de euros que chegue que permita que 50 concellos fagan actuacións deste tipo e chegar ao redor de 400 particulares, aínda que en principio son estes 2 millóns, pero sería unha partida ampliable en función da demanda. Os propietarios particulares poden recibir ata 3.000 euros para facer melloras e os concellos ata 40.000. Esta nova convocatoria incorpora máis unha serie de melloras, se van a simplificar moitos trámites para poder solicitala. No caso dos particulares, imos centrar a posibilidade de axudas nas 3 actuacións que máis foron demandadas nas anteriores edicións, mellora de fachadas, mellora de cubertas, mellora de acentamento de muros de peche. Subimos a posibilidade de que os concellos podan recibir, os que reciban axudas, unha cantidad anticipada, o 70%, e ampliamos as posibilidades de actuación, en cambio, reducimos a 3 en particular e os concellos, en función das demandas que fomos tendo, poden facer novas actuacións ao abeiro destas órdenes, obras menores para a conservación de elementos públicos, actuar específicamente en palcos de música, en fontes, en hórreos, nas fachadas de edificios municipais, é dicir, ampliamos aínda máis o abano de posibilidades para os concellos, porque aí a casuística das solicitudes era moito maior. Xa digo, unha nova edición con estas melloras, 2 millóns de euros que se engade ás máis de 1.500 actuacións que foron feitas nas edicións anteriores. Seguindo tamén na Consellería de Medio Ambiente, ten que ver tamén coa promoción dunha paisaxe en equilibrio, unha paisaxe sustentable,
O sea, acordamos, dimoslle visto bo, estará a disposición en datas próximas do manual de boas prácticas en solo rústico. O solo rústico é 93% do solo de Galicia, por lo tanto, é moi importante ter claro, sobre todo que os cidadáns teñan claro que prácticas están permitidas e cales non neste tipo de terreos, porque ás veces se siguen suscitando moitas dúbidas. De feito, este manual de boas prácticas está feito en base ás consultas, aos requerimentos, o que trasladan, sobre todo, os cidadáns querendo saber o que se pode facer e o que non. Por tanto, o que imos facer con este manual? Pois dar a coñecer a normativa en materia urbanística de forma sinxela e accesible, en solo rústico, explicar con unha linguaxe clara e accesible e entendible, como decía, cales son os usos e actividades que se poden realizar, cales non se poden realizar, cal é, por tanto, o procedimento para executar o que se pode facer neste tipo de chan, construcións e instalacións agrícolas, gandeiras, turísticas, telecomunicacións neste chan, que se pode facer en construcións anteriores a 1975, que teñen un réxime singular, en que circunstancias, baixo ningún caso, isto tamén provocaba moitas preguntas e moita casuística, cando se proíben as edificacións prefabricadas en solo rústico, e, por lo tanto, cando son permisibles, e que actividades económicas de lecer ou turismo, tamén aquí hai moitas consultas, están permitidas, baixo que circunstancias, e cales non. Xa digo que está elaborado pola APRU, pola Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, e responde ás suxestións, consultas e dúbidas dos últimos 15 anos, que son os anos de funcionamento desta axencia. Xa digo, estará disponible tanto online como en papel impreso ao longo deste mes de decembro, antes de que remate o ano. Cambiando de Consellería, en Medio Rural, volvimos a aprobar, non é unha orde nova, a convocatoria para os anos 2023 e 2024, 4,4 millóns das axudas para fomentar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas en Galicia. Se poden acoller, como outras ocasións, empresas, organizacións, asociacións de produtores, van destinadas, teñen unha amplia vana de posibilidades, custes de construción ou mellora de inmobles dedicados a estas actividades vitivinícolas, compra de nova maquinaria, equipamento informático para o funcionamento das empresas, tamén axudas para registrar ou patentar marcas de tipo colectivo relacionadas co sector vitivinícola. En definitiva, as axudas e finalidades que se veñen apoiando dentro do apoio decidido a unha industria fundamental en Galicia. Aprobamos ahora, unha vez que se aprobou o Consello da Xunta, se publicará no DOGA e se poderán pedir ata o 31 de xaneiro do ano que ven. En materia de turismo, aprobamos tamén unha nova convocatoria de axudas importantes que nestes últimos anos, ademais, están tendo unha especial aceptación e, ademais, están valendo, eso din os beneficiarios para esa nova imaxe que está detrás, en gran parte, ese novo concepto de turismo, detrás, en gran parte, das cifras turísticas que imos ter este ano e que esperamos ter as seguintes. Por lo tanto, aprobamos unha convocatoria para destinar casi 8 millóns de euros, 7,8, axudas destinadas a hotéis, pensións, albergues, apartamentos turísticos, casa de turismo rural, para facer obras de eficiencia enerxética. Ten que ser en edificios completos. Se pode chegar a financiar ata o 90% das obras cun máximo de 150.000 euros. E os inmobles, aparte de actuarse sobre edificio completo, teñen que ter unha antigüedade anterior a 1 de xaneiro do 2007. Que se pode facer con estas axudas? Pois todas as actuacións que estén dirixidas a reducir o consumo de enerxía non renovable como mínimo nun 30% neses edificios e que, ademais, permita con estas obras mellorar a cualificación enerxética do edificio, polo menos unha medida na escala que hai para medir as emisións de dióxido de carbono. Por tanto, ten que haber unha mellora obxectiva. Tamén as aprobamos hoxe, se publicarán no DOGA e se poderán pedir ata o 30 de marzo do ano que ven. Terceiro asunto, relacionado tamén coas actividades económicas, aprobamos, xa en suño se aprobara o lanzamento duns bonos de innovación para apoiar a PEMES e microempresas. Nese momento foron 66 as empresas beneficiadas e hoxe autorizamos unha convocatoria destes bonos para o ano 2023 para axudar a aquelas PEMES que incorporan o I+D+E por primeira vez na súa estrategia, é dicir, PEMES que vayan ser a primeira vez que realicen actividades de I+D+I e, por lo tanto, recibirán estas axudas, 750.000 euros para cubrir entre un 50 e un 70% dos custes ata un máximo de 35.000 por empresa. E a novedade, ademais, é que ata agora era para PEMES e microempresas, tamén poderán solicitalo as entidades do terceiro sector que desenvolvan unha actividade económica.
Cambiando de consellería, Consellería do Emprego, e dentro da política da aposta por impulsar a formación das persoas desempregadas para mellorar a súa cualificación, moi especialmente, e isto cada vez se vai orientar máis hacia aquelas disciplinas máis demandadas do punto de vista dos empregadores, é dicir, aqueles empregos que teñan máis demandas, que reclama o tecido productivo, hoxe autorizamos unha ampliación en 15 millóns da partida que xa existía destinada a estas accións formativas para desempregados. Para o período 2022-2023, con esta ampliación chegamos aos 64,5 millóns de euros, que vai ser casi un 50%, 46% máis do que se dedicou nos anos 2021-2022. Entre esta ampliación e o que se estaba facendo, se van realizar 1.430 cursos de formación, se vai chegar a 22.000 persoas que poderán mellorar a súa cualificación. Están orientadas, lóxicamente, a persoas que estén en desemprego, en situación de desemprego ou nun ERTE, pero hai unha novidade. Se poden cubrir, sempre que non aspiran desempregados, ata un 30%, poden cubrir as traballadores que estén en activo, é dicir, que teñan traballo, pero que queiran, necesiten mellorar a súa cualificación para poder acceder a un mellor posto de traballo, a novos postos de traballo, digo, dentro destas, sobre todo dentro das novas demandas que hai nesa conexión entre demanda e oferta. Bueno, hai que decir que tanto na edición que agora se pecha, 2021-2022, o 60% dos alumnos que participaron nestes cursos logrou acceder ao mercado laboral. Por lo tanto, por esta senda temos que seguir, e xa digo que cada vez os orientaremos máis a relación entre o que pide o mercado e a formación que se dá para poder ofertalo. O 40% do orzamento xa vai destinado directamente a aquelas especialidades formativas, son as poucas que foron máis demandadas por parte dos traballadores ou que fixeron máis ofertas de emprego no período que ora remata. Un 40% mínimo, veremos como vai evolucionando e se poderá subir máis. O ideal sería chegar ao 100% e conseguir consugar o que ofertan as empresas co que a xente desempregada ou que quere mellorar a súa formación demanda. Este é o obxectivo e esta é a razón destas axudas e deste aumento que experimenta. Seguindo, en materia de emprego, a Consellería de Emprego aprobamos hoxe a creación dunha rede nova, 136 profesionais, para desenvolver tarefas de orientación laboral. Xa existen orientadores laborais en Galicia, básicamente están nos concellos, son persoal dos concellos, teñen unha subvención importante por parte da Xunta de Galicia, pero son persoal municipal, pero como queremos seguir ampliando estes servicios, hoxe aprobamos poñer en marcha un servicio propio e permanente de orientadores laborais, xa dicía, 136 profesionais, que vai supoñer, entre outras moitas cousas, que se incremente un 25% o persoal das oficinas de emprego que ten distribuída a Xunta de Galicia nas 4 provincias. 5 millóns de euros supón este programa e está enmarcado dentro do proceso de modernización dos servicios de emprego autonómicos que, por exemplo, supuseron investimento importante en infraestructuras. No ano 2023 imos seguir millorando e modernizando físicamente as oficinas de emprego, 3,3 millóns, e seguiremos digitalizando estas oficinas e seguiremos incidindo na formación do persoal. E, ademais, unha cousa moi importante, crear un distrito único, é dicir, que calquera persoa que faga unha oferta de emprego, que este buscando traballadores para os postos que ofrezca, poderá presentar a súa oferta en calquera sede con independencia do ámbito territorial onde estea, onde se vai a desenvolver o traballo. Isto é un avance importante, ata agora non era posible, e esta creación deste distrito único o fai posible, sen dúbida vai supoñer un adiante, unha ventaxa importante. Penúltimo, quedan 3 asuntos, penúltimo asunto en materia non sanitaria, os 2 últimos son en materia sanitaria, e o estudio o Consello da Xunta de Galicia coñeceu o estudio encargado pola Xunta de Galicia respecto da delimitación competencial entre entidades locales e administración autonómica. Bueno, coñecían, falamos a semana pasada, excepto a Federación Galega de Municipios e Provincias presentou ao seu presidente hai uns días un estudio que teño que dicir que a día de hoxe ainda non coñecemos, no que se facía unha delimitación competencial e se establecía o que, a xuicio dese estudio que presentou o presidente da FEGAM, eran competencias autonómicas e competencias locais. Bueno, quero recordar que no ano 2020
a Xunta asinou un convenio, despois de acordalo coa FEGAN, aínda que despois a FEGAN descolgouse, un convenio coa Universidade de Santiago para realizar un estudio de delimitación competencial no ámbito da administración local. Decía, bueno, coñecen, a FEGAN finalmente decidiu desvincularse, preparou ese documento que, insisto, aínda non coñecemos, e hoxe ten unha comparecencia ao vicepresidente segundo no Parlamento de Galicia, pola mañán sobre este asunto, entre outros, e pola mañán o Consello coñeceu os extremos máis importantes deste estudio. Bueno, paso a relatar algún sucintamente, o estudio é, lóxicamente, moito máis amplio, delimita en servicios sociais, que é unha das grandes discusións que hubo sempre entre a Administración Autonómica e o local, quenes son os responsables. O que o estudio establece é que é responsabilidade dos concellos a prestación de servicios comunitarios básicos, como a axuda ao fogar, con independencia de que os servicios sanitarios, os servicios sociais especializados, que son competencia da Xunta de Galicia, poden implantalos, pero sería de xeito voluntario. E no caso das escolas infantís, para nenos de 0 a 3 anos, o que establece o estudio é que os custos derivados do seu funcionamento corresponden a quen sexa titularidade desa escola infantil, é dicir, as de titularidade municipal, os concellos, as que son de titularidade autonómica, a Xunta de Galicia. No ámbito educativo, o estudio establece que os concellos lles corresponde facerse cargo dos gastos de conservación, mantemento e vixiancia dos edificios nos que se imparta en exclusiva educación infantil, primaria e educación especial, e a Xunta tendrá que responsabilizarse en exclusiva destes mesmos custes nos centros que impartan secundaria, bacharelato e formación profesional, e nos centros onde haxa impartición mixta, os chamados centros integrados, o reparto dos custos é en función da superficie adicada a cada nivel formativo. Respecto ás obras de mellora nos centros educativos, eses corresponden en exclusiva á Xunta de Galicia, aínda que a competencia dos concellos hai certos custes, como o servicio de limpeza e o gasóleo, eso entraría dentro de conservación e mantemento. Eso é certo que en moitos casos están sendo asumidos en todo en parte pola Xunta de Galicia. Son gastos de conservación e mantemento, serían dos concellos, están sendo asumidos pola Xunta de Galicia, xa digo, en parte, e as obras de mellora, todo o que obras de mellora, eso corresponde á Xunta de Galicia. O transporte escolar é competencia autonómica en todos os casos a centros públicos, e os comedores escolares formarían parte dos servicios sociais de titularidade municipal, aínda que en moitos casos a Xunta de Galicia está colaborando. Ámbito sanitario, por dares algo máis, digo que o estudio detalla máis. Os centros de saúde de carácter municipal, a Administración Autonómica ten a posibilidade e competencias para asumilos, de feito, se está facendo. A día de hoxe son moitos os centros que deixaron de ser de titularidade municipal. Digo porque isto incluso se discutía dentro da Administración Autonómica, a asesoría xurídica da Xunta de Galicia que sostivo durante tempo que non era posible esa asunción porque é unha competencia exclusivamente municipal. O estudio sí que é posible e, polo tanto, a Xunta de Galicia pode facelo, e así o estamos facendo. Igual que as unidades asistenciais de drogodependencia e titularidade municipal se poden ir absorbendo, existe esa posibilidade. No que respecta ao persoal, se pon un requisito. A integración poden pasar a ser traballadores da Xunta de Galicia, pero coa condición de que sexan funcionarios ou persoal laboral fixo. Eso é a condición para poder integralos, e que existan esas mesmas categorías que a día de hoxe existen na Administración Autonómica. Na atención ás emerxencias, algo xa coñecido, a lei do ano 2007, a Lei de Emerxencias de Galicia, establece que os servizos de bombeiros, salvamento e protección civil corresponde aos concellos, no caso de ter máis de 20.000 habitantes, e das diputacións se teñen menos, e se os concellos de menos de 20.000 non foran capaces de asumir en todo en parte eses servicios. O mesmo que os servicios de socorrismo nas zonas de baño. Todo isto está na Lei de Emerxencias. Bueno, hai, xa digo, estudio máis amplio e vai delimitando, sobre todo os casos máis polémicos, aqueles casos que deron máis e siguen dando máis obxecto de discusión. Por lo tanto, isto, xa digo, é un estudio, sobre este estudio, sobre esta base, ora correspondería empezar a facer esa delimitación, e tamén entendemos, eu entendo dentro da Xunta de Galicia, que corresponde unha negociación sobre esas bases legais. Supoño que agora, tamén sobre o estudio do que outro día falaba o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, que, insisto, ainda non coñecemos, nos, por suposto, lle daremos traslado inmediato deste estudio á Federación Galega de Municipios e Provincias, unha vez que o coñeceu o Consello da Xunta de Galicia, que tamén participou na súa elaboración, porque, lóxicamente, foron consultadas as correspondentes consellerías. Últimos asuntos relacionados coa sanidade, decía,
autorizamos a contratación do Servicio de Atención Telefónica da Fundación de Urxencias Sanitarias de Galicia, o 061, para o vindeiro período 10,2 millóns de euros. Recordo que é un servicio que recibe 1 millón de chamadas ao ano e que non todas, unha parte importante, se resolven coa simple chamada e non necesitan movilización de recursos sanitarios e outras son derivadas a outro tipo de recursos que poden ser de emerxencia pero non sanitarios. Por tanto, é un servicio moi importante, necesita ser renovada na súa contratación e autorizamos a contratación para un novo período por un 10,2 millóns de euros. O último acordo ten que ver coa oferta de emprego público para dar estabilidade ao persoal do Sergas e reducir a taxa de traballadores temporais. Bueno, saben que a Lei 20 de 2021, do 28 de decembro, desenará a aplicación a todas as administracións públicas e, por tanto, tamén as administracións autonómicas. O abeiro desta lei xa publicamos en maio unha OPE extraordinaria para dar estabilidade aos traballadores temporais no Sergas, 2.568 prazas afectadas por esta OPE extraordinaria en virtude desta lei. E, ademais, saben que se convocaron 106 prazas polo sistema de méritos para cubrir por concurso de méritos 106 prazas de médicos de atención primaria de difícil cobertura. Bueno, pois, engadido a todo eso, hoxe aprobamos unha nova OPE, non extraordinaria, neste caso, non a beiro desta lei, era prevista no funcionamento ordinario do Sergas para 2022, 1.294 prazas. Por lo tanto, antes de que remate o ano, entre a OPE extraordinaria, esta convocatoria de 106, a OPE ordinaria, 5.650 prazas en distintas categorías profesionais. Hai que dicir que esta OPE foi acordada con sindicatos esta mesma semana en mesa sectorial. Por tanto, unha vez pechada con sindicatos, o Consello da Xunta de Galicia aproba e comenzará a súa execución. Se temos en conta esta OPE recén aprobada, a extraordinaria que falaba antes, os 106 e algunhas prazas que estaban pendentes de convocar das ofertas de 2020 ou 2021, prazas residuais, pero, bueno, unhas poucas que ahora tamén serán convocadas, quedaría a seguinte distribución por categorías. 2.015 prazas de enfermería, 1.052 para personal técnico en cuidados auxiliares de enfermería, 429 para auxiliares da función administrativa, 238 para enfermeiros especialistas, fisioterapeutas ou terapeutas ocupacionais, 199 para persoal de servicios xerais, 48 para farmacéuticos e odontólogos de atención primaria e 23 para o grupo de xestión de función administrativa. Tamén, dentro desta OPE, se incluyen 28 prazas para persoas con discapacidade intelectual, ademais das prazas, estudando as prazas que non son para persoal facultativo específico, para persoal médico específico, perdón. Bueno, pois con isto seguimos ese proceso de consolidación, ese proceso de mellora dos servicios públicos, tamén, por suposto, na atención sanitaria, que se está desenvolvendo, ademais, noutros eidos da Administración, e ese proceso de estabilización, de funcionalización do persoal laboral e, en definitiva, de ter unha plantilla na maior empresa de Galicia, que é a Administración Autonómica homoxénea e con condicións retributivas e de traballo. Vemos que aceitadas unha administración moderna, todo eso se engade a carreira profesional que fomos desgranando e acordando en sucesivos consellos e todo o que ten que ver coa mellora e formación continua da nosa plantilla. Estos son os asuntos fundamentais dos que quería dar traslado e quedo, como sempre, a súa disposición. Sí, presidente, bons días. Sobre esta oferta pública de empleo que acaba de comunicar, polo desglose que fixo das categorías, non hai plazas para médicos. Levan vostedes meses denunciando que non hai médicos en Galicia, que ese é o problema. Non sei por que non hai ninguna convocatoria de médicos nestas plazas. Non sei se pode explicar ou se é que, bueno, eu entendí mal a convocatoria que estaba explicando agora. Tamén sobre sanidade, esta semana mantiveron un encontro cos colexios médicos de Galicia. Despois dese encontro, estás a falar da posibilidade de reordenar a atención primaria. Quería saber se nos pode explicar cal é a intención da Xunta, se van a pechar centros de saúde, puntos de atención continuada, ou en que consiste esa remodelación da atención primaria da que se está a falar dende o pasado mércores. E unha última cuestión, vimos de coñecer datos estadísticas sobre demografía. Ferrol é a única das cidades galegas que non medra en poboación, sino todo o contrario, que perde poboación. Hai algún plan por parte da Xunta para evitar que isto aconteza? Sí, un momentinho, perdón.
No, faltaban, como decía, faltaba engadir, efectivamente, na relación que din as prazas de personal médico. Son, os datos exactos se pode dar o Sergas, 1017 de médicos, dos cales 192 son médicos de familia, de estabilización, aparte destos 106 que se fixo por carácter extraordinario polo sistema de concurso. Faltaban, se ven que a suma, faltaban eses 1017 médicos. De todos os xeitos, volvo a insistir, crear novas prazas de médicos de familia, cando o problema é que non hai recursos humanos para cubrir as plazas que agora mesmo existen, creo que o primeiro é resolver ese problema, porque senón se poden cubrir aquí en todas as comunidades autónomas as prazas vacantes agora mesmo. Outra cosa é a estabilización desas plazas, pero as plazas vacantes pois é moi difícil ofertar novas se non vai haber persoas para presentarse. Por tanto, primeiro cubrir todas as que temos antes de novas plazas, pero hai 1017 plazas de médicos nesta oferta de emprego público. Respecto da pregunta que me facía, da reunión cos colexios de médicos deste martes. Bueno, o primeiro que teño que dicir é que celebro esa reunión. Creo que foi unha reunión, o dixemos a saída, unha reunión constructiva, longa ademais, como vostedes saben, casi 3 horas, para falar de moitos temas que estaban en riba da mesa e dos que se deron conta. Eu teño que decir, porque contrariamente ao que leín onte, ou estuve nesa reunión de principio a fin, en ningún caso, nin por parte da Xunta de Galicia, nin por parte dos colexios médicos, se plantexou o peche de ningún centro sanitario. Non tería sentido, ademais. Digo, non se nos plantexou por parte dos médicos e non se plantexou por parte da Xunta de Galicia, que ademais temos un programa en marcha moi ambicioso de consolidación e mellora e nova construción de centros de saúde. Por tanto, non tería moito sentido facer unha cousa e a súa contraria. Mire, o que estivemos facendo foi falar, había medidas que propuseron os profesionais da medicina, representados polos presidentes dos colexios médicos, sobre reestructuración e mellora da atención primaria. Son moitísimas medidas, quedaron apuntadas, falamos de moitos máis temas, e, polo tanto, iso é o que teremos que discutir, e tamén unha comisión para falar especificamente da atención primaria. Tamén estamos en negociación con representantes sindicais do persoal sanitario, e de todos estes temas se fala. Pero, bueno, en ningún caso, volvo a decir, isto me gustaría deixarlo claro, se plantexou por ninguna das dúas partes o peche de ningún centro de saúde e de ningún centro sanitario público. Isto creo que é moi importante decirlo, con independencia de propostas de millora, de modernización, de todo o que ten que ver con a mellor desenvolvemento da atención primaria. Pero o límite, se o que hubiera que poñelo, pero digo, non hai que poñelo, porque non se plantexou en ningún momento, sería non pechar ningún centro de saúde. E respecto a outra pregunta que me fai, mire, efectivamente, non todas as cifras son iguais, e efectivamente Ferrol durante moito tempo sufriu un decrecemento económico derivado do cambio do sistema productivo, do sistema económico e da necesaria transformación que tiña que facer. Eu creo que ahora está nun camiño. Eu tiña ocasión de estar hai 2 días nun encontro informativo en Ferrol e falábamos das novas oportunidades que están aí e que, sen dúbida, van supoñer un despegue, un novo crecemento de toda a comarca de Ferrolterra. Por tanto, se as cifras son as que son, probablemente veñan dun período que non foi bo, pero eu creo que se vai a empezar a invertir. Por eso, esa insistencia en ese pacto de Estado por Ferrol, que presentamos hai menos de 2 anos, do cal éramos conscientes de que era necesario un impulso especial. Bueno, a parte que propoñía a Xunta de Galicia como responsabilidade da Administración Autonómica, están prácticamente todas as medidas en marcha. Do Estado non tivemos nin a primeira resposta. Supoño que estas cifras lles moverán a pensar que tamén teñen que preocuparse e que todos os territorios son competencia de todas as administracións, non só dunha en concreto. No, estes son os datos, pero eu prefiro, ora acabar, que exactamente os Sergas lle dé as... Porque son os datos que teño aquí, fondos que lle din conta, pero lle os datos exactamente de que clase son. Teño esos 1017, ora lle aclararei a... Bo día. A Asociación Ecoloxista Adega denunciaba a finais da semana pasada, presentaba unha denuncia ante a Fiscalía contra a Secretaría Xeral de Industria, a que acusaba, textualmente, de presunta prevaricación e malversación por eximir a Grinalia do pagamento de 11,7 millóns de euros. Entón, a cuestión sería, que opinas sobre a denuncia, esta denuncia presentada, e a seguinte, se vai a Xunta investigar este tema, como pide a oposición esta semana no Parlamento, a través de propostas que presenta. Grazas.
Non, hai unha denuncia ante a Fiscalía dunha asociación e, por lo tanto, a Fiscalía lle corresponderá a facer as actuacións que estime oportunas e vamos a ver en que resulta todo iso. En principio, expreso a miña máxima coindependencia de todo tipo de investigación que se poda facer en sede judicial, en sede de Fiscalía, en virtud dunha denuncia, a confianza na actuación dos funcionarios públicos e da Administración Pública Galega en xeral. Sí, con respecto ao estudio de as competencias municipais, hai algunha cuantificación de que coste estivo asumindo a Xunta e que coste os concellos, porque no de AFEGAM sí que había unha especie de sobrecusto que habían soportado os concellos, creo que de 100 millóns de euros. Outra cuestión que lle parece as críticas que verteu a ministra Montero sobre a campaña da Xunta no Congreso. Sí, bueno, sí, se fala de términos económicos, pero eu creo que ahora mesmo non debería ser o debate, efectivamente están cuantificadas, non sabemos o que nos custa facer as nosas competencias e o que custa ir asumindo algunhas das que me refería aí, porque o estudio fala diso, de competencias que, sin ser estritamente autonómicas, estamos asumindo porque somos conscientes de que, se non, sería moi difícil que se poderan prestar. Pero o marco legal é o que? Eu poño un exemplo moi claro, todos os servicios de emerxencia, parques comarcais de bombeiros que existen, están sufragados en 50% pola Administración Autonómica. Eso ten un custe, son casi 500.000 euros que hai que aportar por funcionamento do parque vano, por lo tanto, aí tería unha cuantificación. Pero creo que entraron nos custos económicos, iso deberíamos facelo ao final. Primeiro é saber exactamente que lle corresponde a cada un e unha vez delimitado todo iso, ver o que custa o que estamos facendo, debendo facelo, e o que deberían facer outros, para chegar a acordos que moitas veces non suporá, por lo menos non vai supoñer por parte da Xunta de Galicia do que dependa un traspaso automático desas competencias e arréglatelas como podas, porque isto non o teño por que estar facendo eu, porque iso probablemente levaría a paralización, a non prestación do servicio. Por tanto, eu creo que o debate debería ser outro. Adiantar cifras, entrar nunha guerra de cifras é moi complicado, porque entón podíamos entrar nas transferencias que se fan e non é obligatorio facer esas transferencias, nas convocatorias das axudas para que executen accións aos concellos que non habería por que facer se collemos a lei estritamente na man. Creo que o debate debería ser de outra maneira. Eu por eso lamento que, contrariamente ao que acordamos inicialmente, non chegáramos a un acordo único que nos permitiría despois establecer cantidades económicas. E respecto a... Pero, bueno, non desboto esa posibilidade. Coñecemos que hai un informe da FEGA, insisto, non o coñecemos no seu contido. Agora, ese informe da Xunta de Galicia se porá en riba da mesa e somos capaces de consultarlo e chegar a acordos, que eu creo que é necesario, e o que a xente, probablemente os responsables municipais e tamén aquí os responsables autonómicos esperamos. A pregunta, bueno, mire, eu creo que a actuación de onte na ministra, que prefire falar dunha campaña feita por unha comunidade autónoma, a galega, estou seguro, para non falar do goteo de rebaixas de penas e de escarcelación pola lei do sí e sí, da cal é impulsora, non responsable, porque o responsable do goberno fala ben as claras do que son cortinas de fume para non falar do que realmente é importante e como se perden os papéis cando ela mesma se debe estar dando conta do que está intentando. Por lo tanto, non colaborarei eu a aumentar o efecto de algo que é evidente que todo o mundo pode ver. Hola, boa tarde, presidente. Hoxe, precisamente, a raíz da reunión do outro día, o Consello Galego de Colexios Médicos emitiu outro comunicado no que insisten no seu malestar polas palabras posteriores a dita reunión por parte do conselleiro. E, en todo caso, insisten en que eles non propuxeron pechar centros de saúde nin PAC, pero sí o Consello Galego de Médicos aboga por reestruturar os servizos de atención primaria. Non sei se este servizo, en lugar de peches, implicaría algún tipo de concentración de servicios en centros de saúde e como se garantiría este reagrupamento, esta concentración, sen deixar outros centros sen prestar ese servizo. E, por outra banda, en outro tema, este fin de semana fará un ano que o Ministerio de Facenda enviou ás comunidades a súa proposta para reformar o modelo de financiación autonómica. Non sei se é posible que nesta legislatura acadar un acordo neste sentido, ou se máis aló de que as comunidades enviaran as súas alegacións a esta proposta de hai un ano, se avanzou neste senso. Gracias. Bueno, efectivamente, os colexios médicos dicían que eles non propuseran o peche. Volvo a decir, a Administración Autonómica Xunta de Galicia tampouco. Por tanto, bueno, a
cousa é as interpretacións que se poidan facer, lexítimas, as diferentes formas de entendelo, pero é que nin por parte dos colexios médicos, nin por parte da Xunta de Galicia, isto se puso en riba da mesa. Por tanto, estou de acordo en que non o propuseron, e estou de acordo tamén, non hai máis que escoitar as declaracións do Consello de Sanidade, que foi o que falou o nome da Xunta de Galicia ao rematar a reunión. O Consello de Sanidade tampouco, se falou de reestructuración, ademais é que xa se viña falando antes da reunión, se falou da posibilidade, non só na reunión, que antes de reestructuración, pois é facer o mellor movimentos puntuais de reforzo en algún momento onde sexa necesario reforzalo, porque é máis necesario aí que en outros sitios, de movimento en algún momento de recursos humanos, pero sobre unha base fundamental, en eso estamos todos de acordo. Si se crean máis, se hai máis posibilidade de que se cubran esas vacantes, e iso pasa por que, bueno, repito sempre, pero que é unha realidade, porque se amplíen as prazas de MIR para cubrir as vacantes que se están producindo por xubilación, entre outras cousas, non só por xubilación, por desplazamento aos servizos de urxencia, pois nada desto, polo menos non sería tan urxente ou non sería tan necesario, se podría falar a un moito máis longo prazo. De todas formas, a situación é a que é, e estando, creo que todos concordando en que o ideal sería poder cubrir todas as vacantes, mentras non poidamos, poden proceder esas reestructuracións que supoñen movimentos, en algún momento concreto habería que analizarlo porque as situacións tamén varían. Hai momento en que se producen unhas vacantes, agora con estas coberturas das 106 prazas por ese concurso de méritos extraordinario que se vai repetir o ano que ven, todo eso vai variando, por lo tanto, en función deses movimentos, pois se poden ir facendo eses tamén movimentos de reestructuración temporal, pero, insisto, sin pechar eses centros. A segunda pregunta que me facía de población o que mandou o Ministerio hai un ano. Efectivamente, nós celebramos no seu momento, o Ministerio de Facenda mandou un principio ou bases para empezar a falar da necesaria reforma da financiación autonómica, onde introduciu o criterio de poboación asustada. Nos o celebramos porque o que se estaba mantendo hasta ese momento por parte do Goberno Central era dicir que o criterio fundamental era o número de poboación. Eso, lóxicamente, perxudicaba clara e injustamente as comunidades autónomas que temos menos poboación, pero un coste maior de prestación dos servizos públicos precisamente pola dispersión, polo envellecemento, pola característica desa menor poboación. A poboación asustada empezaba a considerar esas características específicas e, polo tanto, celebramos. O que dixemos foi que ese era o camiño, pero por aí había que seguir. Bueno, o tema é que non se seguiu e estamos con ese primeiro criterio. Vostede me preguntaba se eu creo que nesta legislatura se vai chegar a un acordo. A miña impresión persoal é que o Goberno Central non ten ninguna intención de nesta legislatura pechar o acordo. O galla que seguiremos avanzando o luns saben vostedes que tive un encontro co presidente de Asturias, Partido Socialista, onde coincidíamos absolutamente nestes temas. Por lo tanto, o consenso de varias comunidades autónomas, Declaración de Santiago de hai un ano, fai agora, tamén. Por lo tanto, aí hai unha base para empezar a falar e para empezar a negociar, sabendo que tamén os que sostemos a postura, as comunidades autónomas con menos poboación, pero máis coste de servicios, teremos que ceder. Ora, ceder supoñe que ceden todas as partes, non só unha, como algúns poden pretender. Por lo tanto, isto é o que hai. Comprendo que é un tema difícil, pero mandando un documento hai un ano e non tendo continuidade, pois o resultado é que pasou un ano e estamos como estábamos hai un ano despois de ter ese documento. Pero eu non renuncio, e volvo a decir que este tema hai que abordalo. E se estamos sempre en función de períodos electorais, sempre haberá un mal momento para iniciarlo. Boas tardes. Despois desta reunión xa citada co Consello de Colexios Médicos, está sobre a mesa tamén a proposta de flexibilizar, de facilitar que os médicos compatibilicen a actividade privada e a pública. A marxe de que isto é unha medida que tamén piden os propios colexios, como pode contribuir isto a mellorar a sanidade pública galega e como pode facilitar que se resolva o problema da falta de médicos e da sobrecarga que eles mesmos denuncian? Gracias. Sí, mire, eu lle explico. Isto é o sistema de incompatibilidades que existe a día de hoxe, existe só en dúas comunidades autónomas, que son Galicia e Asturias. Polo que teño entendido, non podo confirmarlo, pero me decían, a verdade que non lle preguntei ao presidente de Asturias, parece ser que Asturias estaba na intención, insisto, non podo confirmarlo oficialmente, na intención de modificarlo. Por lo tanto,
Isto hai que velo tamén dende o punto de vista da vertiente da sanidade pública. A día de hoxe hai profesionais da medicina que precisamente por esta incompatibilidade optan exclusivamente pola privada. Por lo tanto, se se abre a posibilidade de que poidan compatibilizalo, é previsible que existan profesionais que fan as dúas cousas e, por lo tanto, tamén estén na pública no horario que teñen que facer, porque terían que, por suposto, cumprir o seu horario na pública e despois, unha vez cumprido o seu horario, pois poderían desenvolver unha actividade privada que ahora mesmo non poden facer. Por lo tanto, isto hai que verlo tamén desde ese punto de vista e hai que explicarlo para que a xente entenda cal é a razón e probablemente iso que levou a moitas comunidades autónomas a non ter en vigor esta incompatibilidade e isto é o que levou a Xunta de Galicia a considerar a posibilidade que así poida facer. Existe, agora mesmo, hai profesionais que estarán só na privada porque é imposible compatibilizarlo. Se se abre a posibilidade, é unha cuestión, xa unha opción personal, porque suporía cumplir a xornada na sanidade pública e despois, se o desexan, compatibilizarlo coa privada e, por lo tanto, podería ser unha posibilidade de recuperar profesionais para a sanidade pública. Eu quería abondar outra vez na cuestión. O comunicado do Consello Galego de Colexios Médicos pide a Xunta valentía para reorganizar os centros de saúde. Quería saber se a Xunta está disposta a facer esa reorganización e se pode darnos máis detalles de como sería, en que consistiría esa reorganización. Grazas. Sí, bueno, me parece maior valentía que insistir sempre en que se cubran as vacantes, que nos permitan cubrir as vacantes para ter desplegado a estrutura territorial de sanidade pública en Galicia como sería desexable, creo que iso é o primeiro. Creo que en eso está todo o mundo de acordo. A partir de aí, o que nos din os colexios médicos, estou de acordo, é que falemos de medidas para que, mentre non se cubran esas vacantes, poder garantir unha sanidade pública da maior calidade. Por lo tanto, iso é o que empezamos a falar. Non acordamos ninguna medida. Había unha liña vermella, iso quedou claro para todo o mundo, que, volvo a decir, era o non peche dos centros que existen. A partir de aí, pois, lóxicamente, en algún momento saberá que priorizar, redistribuir temporalmente en función de todo iso. Bueno, para iso, lóxicamente, son medidas nas que corresponde tomar a Xunta de Galicia, pero no maior consenso, porque, volvo a decir, isto non hai que falalo única e exclusivamente, hai que falalo con todos aqueles que entenden e teñan algo que decir. Os colexios médicos o son, pero as organizacións sindicais coas que a Xunta de Galicia, digo do ámbito sanitario, teñen unha relación constante, acabamos, decía, de pechar as OPEs, de pechar moitas condicións dese momento do traballo tamén, e, por lo tanto, avanzaremos nunha modernización continua, e que recordo que hai unha comisión específica que ten moitas medidas sobre iso, non só medidas de cobertura de plazas, non só medidas de reorganización. Estábamos falando de descargar os propios médicos de tarefas que non sexan estritamente clínicas para que poidan dedicarse máis aos pacientes. Todo iso está en marcha e, lóxicamente, quen innova, quen toma medidas que non están en vigor, sempre se require, non sei se a palabra é valentía, pero necesidade de actuar, asumir que non todo o mundo pode estar de acordo, eso é lóxico, pero creo que é o que estamos facendo e por aí seguiremos. Eu me alegro moitísimo de que o fagamos da man de todos aqueles que teñan algo que opinar, incluídos os colexios médicos. Moi ben, moitas gracias.